bastante interesada en todo o que ven sendo STEM, incluído especialmente o da arte. Creo que, bueno, a ciencia e tecnoloxía é básico actualmente, e penso que algo son recursos que temos nos centros, pero que ainda non temos completados de todo. Por exemplo, tende impresora 3D, ata a robótica. Aí vamos a utilizar Design Thinking é unha metodoloxía de innovación centrada nas persoas que é moi útil para utilizar na aula porque os peques poden aprender a detectar problemáticas reais e aprender como solucionala e mellorar todas as problemáticas que temos actualmente no mundo. A verdade é que me parece moi interesante vir aquí de unha maneira un pouco intensiva empaparnos deste tipo de contidos que están tan embora no ensino. Estamos practicando un pouquinho o tema de programación e levando un pasinho máis adiante cara a inteligencia artificial. A inteligencia artificial formará parte do futuro dos nosos alumnos e das nosas alumnas. Detrás de todo isto sempre está a parte de programación, que é fundamental e considero que é moi interesante para que os nenos e as nenas aprendan. Pois programar ao final é pensar, e estruturar o noso pensamento, é saber a onde queres chegar e ver que pasos tes que das para facelos. E iso é bo para programar, pero tamén para a vida en xeral. De momento está sendo unha experiencia moi interesante, trabajamos con diferentes plataformas educativas para poder un pouco aplicar o tema da programación ás aulas e a ver se desa forma conseguimos un pouco motivar ao alumnado e acercarles de unha forma máis intuitiva a novos aprendizajes.